Se ves dicirme que falei demais, xa mo teñen avisado moitas veces, que non é bo mesturar periodistas con alcohol. Foi vostede quen dixo que o vestido se fixera no noso taller? Pois agradecemos, foi moi bo para nós. Para a miña nora non tanto. Para ela só é bo o que ven de París, e tendo en conta que ela é de Burela, pode que leve algo de razón. Pásache algo, querida? Perdoe que a moleste a estas horas, pero quería facerlle unha pregunta. E debe ser importante, non? Recorda vostede unha costureira que se chamaba Mariña? Hai unha eternidade diso. Sí, vai, a unha moza do tempo de Clara. Recordo así. Traballaban xuntas no mesmo taller. Unha rapaza calada. Pois tivo unha filla con alguén daqui. De aquí, de onde? De Prestedo? Do Pazo. Como dis? Esa filla son eu. Paréceme que son súa neta, dona Avelina. Está vostede ben, señora condesa? Eu insisto en que sí. Pero o meu corazón non me cree moito e máis escoitando cousas como estas. Sinto ter sido tan brusca. Pero é verdade, son neta súa. Por que pensaches que o és? Edelmiro deume algunha pista. Miña nai tiña un diamante dun lote que lle vendera Edelmiro ao señor conde. Penso que foi ela quen lle deu. Así, non me digas. E contóuche tamén que marchou para América grazas aos cartos que lle demos para que calase. Como di? Edelmiro sabía quen era meu pai? Por suposto. Estaba enamorado da rapaza, de Mariña. Ao contarnos o que pasaba, asegurouse de que os separásemos. Alonso estaba aínda solteiro. E non podíamos deixar que casara cunha muller coa que nunca podería estar. Daquela foi Edelmiro quen afastou os meus pais. Non, as cousas como son. Fomos nós, mandamos a Alonso á Academia Militar para mantelo lonxe. Pero nunca soubemos que Mariña tivera unha filla súa. Foi todo culpa de Edelmiro. Sabedes canto dano lle fixo a miña nai. Desculpe.